O Banco de Terras é un instrumento de intermediación entre unha persona que ten unha terra que non a ten cultivada a día de hoxe, por tanto que está abandonada, e entre unha persona que ten unha explotación ou quer incorporarse ao campo e necesita base territorial. Eu vexo que por unha maneira que estará ben, porque as terras se non se traballan, o que comemos sale delas. Tanto a persona que quer alquilar o único que ten que facer é inscribir a súa finca no Banco de Terras. E as persoas demandantes de terra para incrementar a súa explotación ou incorporarse tamén teñen que ir ao Banco de Terras, as oficinas comarcales da Consellería. Se están xa en unha zona de especial interés agrario, pois decir que teñen unha explotación en un determinado sitio, a súa ubicación, e que querrían incrementar a súa base territorial con novas fincas. Pois intentar falar cos agricultores que lle interesara abandonar por un precio razonable e que outros agricultores que teñan mellor perspectivas de futuro, porque aquí realmente non hai, que botaran man por eses terrenos e que os explotaran. Se non as traballan uns, terán que traballar a outros. Pero cobrando algo. Que se pon o Banco de Terras como intermediador para poñer en contacto as dúas persoas, e se non hai acordo no precio entre esas dúas persoas, o que pon a terra a alquilar e o que a quere para seguir traballando na súa explotación, se estipula un precio en función dun organismo público e de parámetros obxectivos. Hombre, sempre que a renda sea unha cousa máis ou menos, sí, porque isto realmente está todo abandonado, e aos pequenos agricultores está difícil o tema, e vamos a abandonar todos. Non só pagan, sino que hai unha garantía da administración pública a través de unha lei que vai a vostede a recibir o que teña estipulado no contrato, aínda que na hipotética circunstancia se dera de que a persona que ten a terra alquilada non pagara, porque hai garantía da administración pública. Se non está cosechando nada, nin moito menos, já está perdendo todo, aunque lle dean pouco, algo é. Neste momento o que estamos é poñendo en marcha o instrumento, porque a lei foi aprobada en maio, ten que despois haber un decreto que aproba os estatutos, temos que inscribila no registro, e se están empezando a inscribir as primeiras fincas que, ademais, unha vez inscritas, hai que pasar un período de tempo determinado antes de poñelas a disposición da xente que necesita a base territorial. Isto está mal, porque, ademais, os montes teñen unha mano de obra, aínda que se queira plantar dura, teñen uns gastos para telos limpios, e realmente eso sería o mellor que poderían facer. O que non quixera traballar, pois pagaron unha cousa que fora compensatoria e máis ou menos para todos. Iso pareceme ben, antes delas abandonadas, non? Pois se poden recoller algo. É un instrumento con garantía pública para onde existía abandono producir riqueza colectiva para o propietario e para o que necesita base territorial para incrementar as súas explotacións. Están mellor producindo que non así, con maleza.